Continúa en Porto do Son as melloras nas estradas, neste caso na travesía da Igrexa en Portosín. Ata ali desprazouse o rexedor. O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, revisou as obras que están a realizar na travesía da Igrexa en Portosín, acompañado de varios técnicos. Trátase dunha importante actuación coa que queren dar maior amplitude á principal estrada de entrada a este núcleo, onde se sitúa o Porto e unha importante zona hostaleira e comercial. Xa desde o principio falamos o importante desta rúa, que é a que nos dá o acceso á zona onde está toda a actividade, tanto a zona pesqueira como a zona onde está a hostelería e o comercio, non? Entón queríamos darlle o sentido da avenida. E a verdade que aquí o técnico creo que está acertando nos materiales que escolleu, e máis estamos xa ca zona do hormigonado das aceras con este color blanco para darlle máis luminosidade á calle e que, bueno, dé a sensación de avenida e que ao mesmo tempo che axude e che invite a quen non conozca Portosín a entrar a onde está a zona do comercio e máis a zona da hostelería, non? E, bueno, estamos aquí mirando como está quedando a obra e, bueno, estamos contentos porque nos está gustando como vai o desarrollo dela. Ao mesmo tempo tamén, bueno, estamos agora mirando como van a quedar tamén a zona do adoquín, que é un contraste entre o claro e o oscuro, entre o blanco do hormigón e o negro do adoquín, e creo que vai a quedar unha calle bonita, unha calle que vai a parecer unha avenida, e ao mesmo tempo tamén vamos a arreglar estes dos cruces, tanto da zona do parque que onde vai hacia a Casa de Cultura, como que enlaza ca outra paralela a esta travesía da iglesia. A actuación financiada con fondos propios comprende un orzamento de 184.000 euros.